Ola, chamo-me Óscar, son árabe, os meus pais tamén, gustame xogar ao fútbol, e agora vou a dicir unha frase en árabe e vou a traducir ao galego. Fek bekri, dhab mishri, que iso en galego dice erguese cedo e comer cara ouro. Ven por aquí. Chámome Érica, son de Ribeira e falo caló. Sinelo moi lachosa para puchelar estas cosas, que en galego sería son moi vergonzosa para decir estas cousas. Ola, eu chámome Ansu, son de Senegal e falo serelle. Vou dicir unha frase en serelle. Baldo, Yonkaeu, Giroko, que significa bos días, bos tardes e boas noites. Ola, eu son Hachmi e procedo de Marrocos, que está en Safi. Está por aquí. A frase que vou dicir é quero-te moito, se di que me que pse. Chámome Gisela, son de Ribeira e falo caló. E vou dicir unha frase. Este chaborrón non se nena nada, que en galego sería este neno non sabe nada. Ola, chámome Kautar e eu son de Marrocos, de Planta. En árabe dice Sabr miftah al-faraj. Iso en galego é a paciencia é a chave da solución. Ola, chámome Problema, son de Senegal e no meu país falamos o bolos. Nos decimos a que non ya ganar. Eso en galego significa que nos encanta o polo con arroz. Ola, bons días, chámome Sugel, a miña lingua é Tasquí, procedo de Marrocos, Agadir, vou dicir unha frase que Itil Hub Shepherd, se queres ir a Marrocos, pois tendrás que coller un avión ou algún barco. Onde procedo aquí. Hola, buenas, chámome Mira, son de África e o meu país está aquí, Senegal, o capital é Dakar e gústame comer, bailar e se dicen millón, se dicen o bogelec, o fetch e esas cosas.